Ola, chamame María Balboa Pedrouso, son alumna do Xemírez Tú e hoxe vou vos presentar o último libro que li. Chámase O diario violeta de Carlota e a autora é Gemma Lienas. Agora, a continuación, vou vos presentar a ficha bibliográfica. Ficha bibliográfica. Autora, Gemma Lienas. Libro, O diario violeta de Carlota. Editorial Galaxia. Cidade de publicación, Vigo. Ano 2012 e número de páxinas 162. E esta é a portada do libro. Esta é unha imaxe de Gemma Lienas. Gemma Lienas naceu o 16 de xaneiro de 1951 e a primeira de 4 irmás e actualmente ten 70 anos. Estudou na Universidade de Letras e Filosofía en Barcelona e despois dos seus estudos hubo un movimento en Cataluña do feminismo que lle cambiou a maneira de ver as cousas. Nos anos 80 comezou coa edición e así deixounos moitos libros moi fermosos e actualmente un dos máis importantes que é do que estou falando agora. E agora vou vos falar dun resumo. Polo 14º aniversario de Carlota, unha das súas avodas decide regalarlle un diario rosa cunha pequena mancha violeta no centro e proponlle escribir ali todas as súas intimidades e sentimentos, pero Carlota pensa que eso son busiladas. A súa outra avoa, Ana, decide darlle outra idea, que é escribir todas as situacións de desigualdade de xénero. Ela, ao principio, móstrase sorprendida porque pensa que é unha tontería, porque as mentes do século XXI xa estaban concienciadas e xa melloráramos, pero coa axuda de algúns personaxes dase conta que non ten razón e que aínda a día de hoxe hai moitas situacións machistas cara ás mulleres. E agora vou vos falar de algúns datos do libro. O libro é unha novela juvenil escrita en forma de diario, non conta con capítulos. O narrador é a protagonista Ana, conta a historia e todo o que ocorre ao seu redor en primeira persoa, menos cando hai diálogos. Despois, o tempo ocorre no século XXI, no 8 de decembro, non sabemos concretamente en que ano. O espazo desenvolvese na escola, na casa da familia de Ana, na casa dos seus avós e dos seus tíos cando van de visita. O léxico é bastante formal, pero para os lectores da nosa idade pode complicarse un pouco. Pareceme moi boa idea o feito de que a autora incluíra un pequeno diccionario con todo ese vocabulario novo para nós. Temas tratados: lentes violetas, feminismo, violencia de xénero, igualdade, estereotipos, regra de inversión. O libro gustoume moito e opino que é moi interesante as cousas que conta, por exemplo, fala de estadísticas ou algúns comentarios machistas mesmo para as mulleres ou para os homes, mesmo é unha nena. A intención da autora era facernos recapacitar e mesmo enoxar nalgúns momentos, creo que o logrou. Por último, quero falar do libro, que penso que é moi importante, entón eu o recomendaría para os adolescentes e para as persoas maiores, porque penso que vale para calquera idade.